Bos días, de novo estamos aquí, Radio Bosco, para todos e todas. Despois de escoitar unha e outra vez os resultados electorais, queremos dedicar este podcast ao amor. Que? Ao amor? E por qué? Pero iso non é o 14 de febreiro? Home, xa sabemos que é o 14 de febreiro, pero estábamos de vacacións en Entroido e non se deben mesturar as cousas. O 14 de febreiro, coñecido en moitos lugares do mundo como Día de San Valentín, é unha festividade que simboliza o amor e a amizade. O Día do Amor ten que ser todos os días. Estamos moi faltos de amor no noso mundo. Ogallá poidamos neste podcast resaltar o valor do amor. Hoxe exploraremos os diversos tipos de amor, dende o amor romántico ata amor pola nosa patria. Comecemos por falar do amor romántico, ese sentimento que nos fai suspirar e buscar a compañía desa persoa especial. Así é, o amor romántico é unha forza poderosa que inspirou poesías, cancións e obras de arte ao longo da historia. Pero hoxe non queremos centrarnos nese tipo de amor, que como ben sabemos pode nos volver un pouco tolos. Tes razón, hoxe, rendindo homenaxe a nosa querida Rosalía, queremos falar do amor á patria, amor á nosa terra. Ese tipo de amor manifesta sentimentos de orgullo, pertenza e compromiso coas nosas tradicións, como foi festexar o Entroido e a nosa historia. Sen dúbida, o amor á patria é un sentimento profundo que fai espertar a nosa loita por preservar a nosa cultura e valores. Rosalía de Castro expresou en toda a súa obra un forte amor pola súa patria, Galicia, e plasmou nos seus versos a beleza da paisaxe, temas sociais como a migración, a morriña da terra natal, en definitiva, o amor pola súa terra. Ese forte amor pola súa patria plasmouno nun dos seus poemas máis coñecidos, Adiós ríos, adiós fontes, onde mostra a súa dor pola emigración forzada e a súa morriña pola súa terra. E para rendir unha homenaxe ao seu día, recitaremos este poema entre todo o alumnado do noso cole. Viva o amor, viva Rosalía! Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos. Non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paseariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras, da igrexa do lugar a moriñas das silveiras, que eu lle daba o meu amor. Caminiños entre o millo. Adiós para sempre, adiós. Despois de escoitar estas voces tan bonitiñas dos nosos compañeiros e compañeiras, os deixamos bailando, queridos ointes. Hoxe toca o tema Terra das Tanxugueiras.